porque a derrota complica esa permanencia e porque o gol do Alavés chegou no minuto 93. Saíron moi centrados os xogadores ferroláns. Luisito apostou por Pablo Rey e Rubén Pérez e deixou o máximo goleador Carlier no banco. As primeiras ocasións do encontro tiveron cor verde, como este testarazo de Jonathan Martín, pero na segunda metade comezou o dominio do Alavés. Dominio que obrigou a lucirse o porteiro do Racing, a Reguero. Os vascos levaban un único triunfo en 12 xornadas, 8 empates en 12 partidos. Non gañaban na casa dende había 3 meses e medio, pero todo cambiou. O Racing resistía como podía ante a velocidade dos xogadores do Alavés, que intentaron marcar de todas as formas posibles, ata que os departamentais quedaron con 10 por esta expulsión de Jonathan Martín. Cun home menos, o Racing resistiu como puido ata que en tempo de prolongación no minuto 93 chegou esta xogada. Primeiro o remate ao pau e o rexeitamento controla o Alavés, mal despexe da defensa do Racing e Dani Bouzas fai o 1-0. O disparo do xogador de Arteixo peta nun defensa do Racing e sorprende a Reguero. Son xa 4 xornadas en gañar e o Racing baixa postos. Agora son penúltimos e afástanse da permanencia. A 4 puntos da salvación automática e a 3 da promoción. A vindeira semana, outro partido dramático contra a Cultural Leonesa na Malata.